aquí, a creadora está aquí o meu carón, a creadora deste hit, esta canción. Ten un timbre xa que xa recoñecemos as cancións de Lucía Pérez. Xa... Lucía Pérez, ben vida. Pois moi... Espera, que te poño no plano. Ben hallada, ben hallada. Mira, a última vez que coincidimos foi na festa da... Non, na festa non, no, en Camariñas. Na Mostra do Encaixe. Na Mostra do Encaixe de Camariñas, que está a piques de chegarse a outra nova edición, e me dixo Lucía. Cando teña algo que contar... Diches? Pasarei polos estudios de... Onde estades? Pois estamos aquí. Aquí estás? Veches que eu son de palabra, así que intento cumplir e aquí estou, porque, bueno, a ver, vir con nova música fresca, bueno, sempre tamén presto a ver aos amigos, así que feliz. Que ben soa isto? Pois mira, a verdad que estou moi contenta porque, bueno, sempre que un saca unha canción nova e pare un novo fillo, como se dice, pois sempre un está feliz. Pero estou realmente aínda máis feliz porque a reacción da xente con esta canción está sendo especialmente bonita, non? Pois eso, cos comentarios, a todas o que se está movendo con ela. E é unha canción que eu creo que ven nun momento da miña vida que fago o que quero facer, xa é así, é a maneira máis verdadeira ca que eu me sinto, e logo tiña ganas de mezclar esa parte de folclore mexicano que sempre me encantou, que eu cantei cancións pois rancheras, cancións da Rocío Dúrcal e cancións de Alá, sí, cando era pequena, sí. Entonces quería facer esa mestura que chegara en forma moi galega. Entonces eu creo que ese punto máis característico e máis especial dallo que está en galego, está en galego. Sí. Pero quizáis en outros estilos, outras cancións, o galego afloraba máis como, non como impedimento de conectar, ni moito menos. Pero aquí é máis o ritmo e máis a diversión que o galego está, porque o galego está, pero quizáis, non sei, conecta máis coa xente de fora de Galicia, aínda que este en galego, quizáis con outros estilos. Pero ese é o maravilloso da música. Eso é maravilloso, claro, ese é o máis maravilloso, porque claro, cando unha canción che entra, é dicir, cando moitas veces o inglés ou unha canción que en francés ou que non podas entendela perfectamente, checala, sí, ese é o máis maravilloso, e iso é a música, non é? E a verdade é que efectivamente ten un ritmo que se pega no corpo e logo bonito. Xa pedindo as cervexas. Xa ves, invita a festa, e iso é tamén bonito, non? En México, que te queren moito outro lado do charco, te queren moito en media Europa, en fin, unha artista internacional galega que xa eres. Pois mira, teño a sorte de pois en todos os anos cruzo o charco, de feito fai nada en 2 meses e medio estuve en Toronto, estuve 2 veces en Nova York cantando levando miña música lá, así que sinto unha auténtica afortunada. De feito, ahora volvemos a Toronto 28 e 29 de marzo a actuar precisamente ca colonia portuguesa. Mira, Portugal, que é un nicho aí moi importante, que é moi atractivo e vou a estar aí. Entonces, bueno, pois a verdade é que afortunadamente visitei moitos lugares do mundo ca miña música. Ti sabes que bueno, seguramente que en canto apareces por Toronto, a comunidade de galegos, por Latinoamérica, por Europa, por las Canarias, eres a túa música é punto de unión coa terra? Totalmente. A miña, sí, efectivamente, dices a túa música e ti, é dicir, é unha das cousas máis bonitas. Sempre digo que cantar alá os galegos da diáspora son regalos que che dá a vida, porque ao final eu este 20 anos en Fuerteventura non me lleches por aí. Iso é verdade. A conectar coa terra. Pois mira, serían dos poucos lugares hai que ir. Pero efectivamente, pois eres tú ese nexo de unión, ese punto que teñen ca terra a través da túa voz, a través do teu ser e a través da música. Entón é algo super especial e además se crean momentos super emocionantes que costa aún pois non conter a emoción e seguir adiante. Realmente teño momentos que sempre estarán aí para o meu recordo super bonitos. Ti viviches fora de Galicia algunha temporada? Bueno, vivo fora de Galicia, sí, pero en Asturias, pero vivo en Asturias, en Asturias, patria querida.
un barrio das aforas de Tal Galicia. cual o dices, porque eu además estou a 10 minutos... Que non mo tomen a mal, os asturianos. É maravillosa, estou a 10 minutos de Ribadeo, entón estou en Bueno. Tapia de Casariego, é dicir que estou, claro, pois mira, Bueno. a verdad que moi ben, está moi ben, Asturias é unha Pero terra maravillosa. de Lugo. Sí, eso, estou moi pretiño da casa, cando Estás teño aí un ao pouco aí de flis de que necesito aí esa... boto o pé, xa estou no ponto do sol. Canto estás? A conta estás en coche? De onde resides a casa? A donde? De casa a casa a de casa casa nacemento. Mira, hora e 50 minutos. De Ah, Oincio mira. a miña casa. É dicir, de onde eu nacín a donde eu vivo son hora e 50 minutos. Bueno. Teño controladísimo. Tanto que soa México, soa Galicia, soa unha mistura, porque moitas veces, porque non é unha canción que nos leva a México, pero que non nos deixa ir moito porque nos apegas a Galicia. Pero que ben o transmitiches aí. Está feito así, ¿no? Eso é maravilloso, Sí. claro. Eso, é dicir, que nos teña ese recordo. Además que eu Non é creo unha que... mexicanada, isto que se No. dicía así. Sí, é verdad. Pero é que eu creo que ademais que polo que captou moi ben ao público é precisamente porque a música mexicana está no ADN galego. Eso Sí, é así, sí, eso é así. sí. É dicir, estamos ese mar Atlántico que é tan grande ao final faise pequeniño e a música, pois mira, é un nexo fantástico. Pero é verdade que nunca olvidas a túa identidade, a túas raíces, entonces que estea ese pellizco, pero co seu protagonismo de, no meu caso, pois do meu sello, ¿no? Bueno, esta que vedes aí, Ángela, que está sacando fotos. Aí está, maravilloso. Aí, xa está. Fichada Ángela que está sacando fotos a Lucía Pérez, que claro, que hai moito tempo, as primeiras conversas que tería contigo, pois Madre mía. sería na antesala antes de Eurovisión e Sí. antes de toda esta troula. E que bo que anos, décadas despois, varios anos despois, se dedique a radio, outro se dedique a música. Sempre a música hai, Lucía Pérez. En algún momento dixeches, isto é unha batalla constante, isto é... Pois mira, teño que decirche que nunca, é dicir, hai momentos, lóxicamente, nunha carreira, ao final son 21 anos que levo vivindo exclusivamente da música. Por Cuidado. eso sempre digo así, que son totalmente exitosa. Isto é un titular. Totalmente. Que non pode todo o mundo dicilo, É verdade, moitos artistas que teñen moitísimo máis nome que a min, pois probablemente igual non poden dicir eso. Eu además agora digo porque é a verdade e é así. Claro, cando pasan todos eses anos e esa trayectoria, pasas lóxicamente momentos espectaculares na túa carreira, pero momentos jodidos tamén. É que é así, a vida é así. Pero fíjate que nunca tiven ese pensamento ou esa sensación de deixar isto de lado. Nunca estuve a ese punto igual tan fondo como para deixar realmente o que me fai feliz. E por eso tamén digo, jope, outra fortuna que teño, porque sí que houve momentos malos, pero igual non tan malos para que tuvera que pensar tomar esa decisión, ¿no? Pero malos no persoal que afecta ao profesional ou malos de, non sai tantos concertos como debería... Claro, sí, de que... Bueno, sí. despois, pero logo despois non son malos, son eses meses que igual son circunstanciais que estamos a marzo, teño ainda a xenda e tal, e logo despois sorpréndete e veñen as cousas. Entonces, pero bueno, son esas cousas que forman parte da profesión, entón eso sí que é importante saber convivir con el e saber a realidade, ter os pés moi ben no suelo como hai que telo, porque a profesión esta é pois eso, moitas veces é moi maravillosa, pero tamén moi efímera. Entón tamén hai que saber onde estamos. Sí. Un ten unha carreira 21 anos, vivindo da música en Galicia, en galego, con toda esa importancia tamén de espallar o noso en lugares do mundo, ser un pouco anfitriona, e que así a vexo eu tamén, unha artista galega, pero que tamén se non existira sabía que inventar. Hai moitas gracias. Sí, porque Lucía Pérez en Toronto, Lucía Pérez en non sei onde, eso é patria. Se é Lucía Pérez a que representa a Galicia no eido cultural, no social, na morriña, que é algo tan noso, eso moi poucos artistas poden dicilo. Ti es
unha escollida. Pero esos son os anos, ao final, Bueno. sí, son os anos de que a vida te levou Que para non somos poder tan aguantar. vellos, No, Non eso é somos- verdade, non eso é somos verdade. tan vellos. Pero totalmente. Mira, ainda onte leía un comentario en YouTube desta canción, era unha persoa do Bierzo. Eso que escriben aí. Digo, mira, no, hai comentarios super guais, Sí. e hai outros que non son tan guais, ojo, pero contos guais, que é o que mola. Sí. Entón decíame precisamente a iso que me ves contar, era do Bierzo, e me decía, bueno, nós que somos esta terra que nos sentimos tamén moi Que sí, pero non, identificados. que sí que non. Efectivamente. Que vai que non va. É dicir, para nós formas parte xa, decir, decía Miso, Galicia eres ti e ti formas parte xa de nós porque nós tamén nos sentimos unha parte de Galicia, ¿no? E era realmente bonito. E iso é un halago que me digas eso. Sí, é que así o vemos. A industria foi mudando en 20 anos, que levas, 21, mudou moito. Agora de consumila, agora de facela, agora de en fin, parece que a música se move por momentos virais, de moda, de estar arriba. Ao longo da túa trayectoria, ese momento pode ser Eurovisión ou non? Ou que pinta en todo isto? Sí, bueno, Eurovisión sí que foi unha parte moi importante na miña carreira personal e profesional, sin dúbida. Fíjate que pasaron xa 13 anos. Eu digo, 13? cando eu digo 13 anos, digo, non pode ser. Pero claro, eran outros tempos. Fíjate que en Eurovisión non existía Instagram. É dicir, Twitter creou como televisión española para ese momento. É dicir, hai 13 anos. Hai 13 anos, non existía Instagram. Mirade a toda a revolución que podemos vivir. E nos os que estamos, pois eso, no gremio neste da música, ojo, é que vai a unha velocidade, dices, non sei hasta que punto pode ser bo, isto é cíclico e terá que parar en algún momento, pero a cuestión é que, claro, por exemplo, ahora non pode sacar unha canción sin o seu correspondente videoclip. Eso xa é inaudito, eso non é impensable. E logo a cousa positiva é que, bueno, a nivel, pois eso, de plataformas, descargas, pois agora empezas a ver unhas cantidades, pois eso, máis curiosas, non? É dicir, que se está facendo porque non quedaba outra, é dicir, isto hai que facelo pois para que sigamos vivindo. Pero ti vives de os dereitos e de músicos. clips, sí? No, É parte fundamental ou... Pero sí que xa é Sí? un plus que empezas a notar, sí. Sí, empezas a notar que antes non, que había ese vacío que houve de anos. Antes era o disco e o concerto. Claro. E eu, afortunadamente, sigo vendendo os discos nos directos. É dicir, eu digo que moitas veces me asombro, digo, wow, pero cantos vendemos hoxe? Eu digo, pois a xente aínda sigue querendo ese formato físico, ese libro, esas fotos, esas letras, aínda que os mundos vayan por outros derroteros, ten que haber público para todo e nós os músicos temos que adaptarnos, lóxicamente, ao que está pasando. É así. Eurovisión, lembro que onde foi a túa edición? Foi en Alemania. En Alemania, en Düsseldorf, 2011. Pois lembro que baixaches sí. do avión e tal e como prometiches, fixen Sí, unha chamada, mira, estabas no taxi ou non sei en que e con toda esa euforia e demais. Lembro esa entrevista con, en Sí. fin, con ganas que está falando conmigo. Lucía Sí, Pérez. sí, que bueno. Onte estivo ali con que me quiten lo bailao Sí. e demais. Sentes o cariño dos medios, da xente? Bueno, a nivel de Eurovisión, mira, Eurovisión sempre digo que hai un submundo aí maravilloso, que é ese público eurofan que eu adoro, que el me adora, e que gracias a ese público, pois mira, estiven o ano pasado, estuve en Ámsterdam, estuve en Múnich, Sí. sigo facendo esas festas eurovisivas. Sí. Na pre. Sí, de Eurovisión por distintos puntos de Europa que invitan a ex representantes porque tú xa formas parte da historia de Eurovisión. Entonces, eles son super fieles e super... A miña canción tamén era moi popular. Sí, hai outros que estiveron que non son tan Claro, pero, recoñecidos mira, por haber pasado por aí. Sí, eso é verdad, pero Pero mira ti que sí. Sí, porque a miña canción, a pesar de que tampouco era a miña favorita, nin todas O tes dito, que non todo era- ese, efectivamente. Vale, non vayamos eso, xa... Eso é verdad, pero tuvo esa parte positiva de que era súper, pues moi popular, moi pegada. Por exemplo, en Alemania sigue sonando moitísimo, é dicir, nos países todos de... Sí, vas un pub en
Alemania ás 3 da mañá. E nas festas Que me quiten o eurovisivas bailao. sale sempre que me quiten lo bailao. Entonces hai moitas veces que me mandan, digo, yo son unha maravilla. E gracias a Eurovisión, pues podo vivir e sigo vivindo desa Esta aventura. de tanto é moi eurovisiva tamén. Bueno, non sei se diría que é Eurovisivo. Bueno, No. porque que é Eurovisivo? Que dirías que é Eurovisivo? A día de hoxe... Mira, é que xa non sabes o que é Eurovisivo. A A día de verdade é hoxe- que... Porque se a xente soupera o que é Eurovisivo... A de Melody. Eurovisivo, verdade? Diva, ¿no? Esa diva... Esta diva salvaje. Pero bueno, sí, diríamos que pode haber un prototipo que é de canción eurovisiva, pero logo Eurovisión sempre sorprende. Sí, bailor de gaña, que Efectivamente, unha o estética vai moi- Salvador Sobral Salvador cantando en Sobral, portugués cunha cuidado, baladaza de e verdad, gana. Entonces, Que Melody que? pois a mí me mola, chico. A mí eu estou moi a prol de Melody. Sí. Además que eu coincidín en varias ocasións con ela. É un artista que levaba moitos anos querendo ir a Eurovisión. Ela xa fixo uns previos destas galas de Eurovisión outros anos querendo ir a Eurovisión. Primeiro que ten moitas ganas. Vale. Eso. Logo, Ganas había. ganas había. Vale. A ver, é unha canción. É dicir, podeche gustar máis ou menos, pero é unha canción cunha mensaxe. Tamén está ben. Sí. Logo, ela é unha canción, é unha rapaza que canta e canta moi ben. E logo tamén ten a súa trayectoria de desenvolverse nun escenario que se vaya a desenvolverse de maravilla. É dicir, probablemente os nervios, é dicir, pode ser, pero vai a ter súper todo controlado porque leva moitos anos no oficio e iso se nota. Entón, mira, eu de todo o que vía, porque mira, de feito estaba en Nova York e non vin a gala, solo vino despois nas redes e digo, mira, pois do que había, eu estaba con Sí? Melody. Do que había, sí? Sí. Sí, Esa porra así- Sí, total, eu estaba con Melody, totalmente. Así que me alegrei que fora ela. Despois logo que poda, é dicir, por exemplo, a posta en escena parecíame todo unha saturación, un exceso de todo, pero bueno, eu creo que agora pues, intentarán limar e poñele pulir todo. E bueno, pois mira, Porque agora é un festival que se fai a modo festival, que un xurado, a xente vota, no teu caso era unha proposta que se facía directamente a Televisión Española, era a que lexía, non? Como ente. Bueno, era Ou distinto, como? facíanse uns castings presenciales e logo Había ibas casting? Sí, e logo Ah. pasaron había 3 galas de Televisión Española. Habíamos 16. Ai, tamén había gala? Sí. 16, 8 e 3. Vale. Pero neses 8, en esas dúas primeiras galas cantábamos cancións de Eurovisión. E logo na terceira, na última, onde quedábamos os 3 Xa era o finalistas, tema. No, pero eso tuvo moito inri, porque fíxate, dunha semana pa outra, que era donde se gravaba, de unha semana pa outra, os 3 finalistas nos deron 3 cancións para aprendénoslas en unha semana. Entre elas estaba Que me quiten lo bailao e outras 2 máis. E os outros artistas, imagínate como podía salir eso ben. Imposible. É dicir, darche 3 cancións que non te... Pois eso. É verdade. Agora que o estás dicindo... Recordas, había Claro. unha balada, había de É 3. verdade. Defendías esas É 3 verdade. que preparáchelas nunha semana, cousa insólita e cousa imposible que Sí, podas sí, preparar e interiorizar 3 cancións, e logo desas 3, un xurado e un voto popular elixía a canción. Yo artista. E aí estou Que me quiten lo... Que me quiten lo bailao. Que me quiten lo bailao, nunca mellor dito, unha canción que, pues eso, que conforma moitísima. Cantos temas tes de autoría propia? Pois mira, fíxate que de autoría propia tampouco teño demasiados. É agora precisamente o que nestes últimos anos, por mira, desde La Salida, La Penúltima, en A Miña Pel xa tuvemos tamén incorporación. Agora xa sí que este última canción de tanto que non estou en autoría con G-Face, que Ajá. tamén seguramente coñeceredes. Sí. Que foron entre os dous. Entonces, agora tamén é un punto importante porque claro, Sí, queres dar ese paso... hai que, bueno, non é que queira, é dicir, indirectamente te leva, porque ao final tú queres tamén trasladar unhas cousas que igual antes, pois por trayectoria e por experiencias non o facías, creo que é algo que non é doado, lógicamente, como digo eu, non todos os cantantes teñen que ser compositores, nin todos, é verdad, cada un ten a súa parcela, Total. pero bueno, sempre tens que poñerte retos na vida, non? Total. Bueno, eu creo que iso é enriquecedor para un. Que escoitabas de cativa?
de nena? Uau, bueno, pois escoitaba, mira, influencias de miña nai, eso viña así, é dicir, cantaba cancións. Empeza con todas, a ver. Mira, pois todas as folclóricas, mira, mira, a que máis cantei, de quen máis cantei e máis escoitaba era de Paloma San Basilio. Paloma San Basilio creo que me tiña, é dicir, miña nai debíalle encantar, que a mí me encantaba tamén, claro, como eu era o que escoitaba. Pero bueno, Paloma San Basilio escoitei moitísimo. Logo, pois eso, unha Rocío Dúrcal tamén moito do que das folclóricas das artistas de aí dos 80, 90. E depois pola tanxente, algún grupo logo, artista pues, que diga, mira, igual non pegaba moito, pero escoitaba eu a logo, Barricada. No, pois mira, Barricada non, pero bueno, pois mira, os Heredeiros, eu tamén, mira, que me dices, os Heredeiros, dirías, Lucía, escoitando os Heredeiros, pois si, escoitei os Heredeiros tamén, escoitaba. É dicir, ao final, eso bonito, dependendo a época, non momentos. houve ningún featuring con Heredeiros, Lucía Pérez. Pero con Toñito de Poi, sí. Con Toñito, Has buscar aí. Con Toñito hai. Sí, con Toñito de Poi hai. Porque Pero con Heredeiros non. Con Heredeiros non. Oye, pero sería unha fantasía, Unha fantasía. Bueno, con Javi Maneiro aí, que tamén nos falamos moito. E que, claro, estábamos falando con Filloas, que é un artista emerxente de Vigo, de 4 anos de trayectoria, fala de unhas misturas do trádico, pero que por iso, que quizáis hai outros estilos menos menos afeitos a misturar, pero que podes aí. No, pero podría salir algo brutal, non che diría. Eu quero josar con coteo aí pero por mistura. favor, eso podría ser un boom, Javi, un arrebum. Mandamos unha mensaxe a Javi. Bueno, por favor, Javi, ahora mismo xa te chamo para un próximo proxecto. Que teñen un novo disco agora que van a Oye, presentar agora na ahí. Sala Pelícano, non, si, en Pelícano en Coruña, pode ser. Non sei exactamente, pero bueno, sí que hai que empezar a misturar os artistas galegos e un remesido aí. Os artistas de sempre, dos de antes, dos de agora, eso é maravilloso. É que non sei por que me pegas, Oye, pues mira, no, vou apuntar. Se xurde, xa sabemos que a idea foi de Álvaro Veiga. Un 0,1% do que acade ese resultado para un servidor. Que me alegra verte así tan contenta, tan feliz, porque 21 anos na música, eu que levo algún máis na radio, pues, manter a ilusión moitas veces, pois un entra nun bucle tamén, pero esta canción parece que é como un interruptor hacia un... Pois ¿no? Sí. Hacia un positivismo e a seguir facendo cousas neste estilo. Sí, además eu creo que neste estilo, é dicir, que ao final é a miña esencia, que tú ben dicías, ben se me recordo, son eu. Sí. Pero este rollo que a min me encaixa, me sinto moi identificada, que parece que está aí, non hai, é dicir, eu creo que tamén o pop galego hai como un pequeno vacío aínda, é dicir, hai como que moita eclosión, pois do que tú estás dicendo, do trad, electrónica, todo eso, e aí o pop está aí que nos costa. Sí. Eu moitas veces cando a hora de ofrecer concertos en concellos e demais, eu digo, ojalá houbera máis artistas como a min, porque eso nos favorecería a todos, é dicir, ao final é importante, e en ese campo estamos aí como aí máis escondidiños. Entonces, eu creo que seguir fomentando eso é super importante, e facer ese sello en galego é fundamental, e en eso estamos. E aí está, con moito acerto e con moitos éxitos máis que virán, con directos, hai un directo aí a vista para poder anunciar. E además estamos preparando unha super xira que bueno, que estou xa ilusionadísima xa solo vendo os planos e vendo todo o setlist, vendo todo. Porque, además, este ano vou incorporar dous en tempos. Mira, eu vou ao revés do mundo. En tempos, cando todo o mundo tira máis de música grabada, postas en escena, eu tiro ao revés. Eu lanzo máis músicos. Entonces, si antes estábamos cunha banda que levaba 6 músicos, é dicir, a base máis unha violinista, agora vou incorporar 2 metales. Vou incorporar 2 metales para esta xira, que vai ser un espectáculo. Vai o irmán tamén, por suposto. Levamos tamén unha rapaza que fai danza, é dicir, vamos a darlle un... Vamos, que crece a banda. Sí, crece a banda, e vamos comenzar esta xira 2025 na festa do viño de Ribeira Sacra, de Amandi, en Sober. Entonces vai ser un exitazo. Eso, mira, combinación de viño con música, isto vai ser a revolución. Vai ser o preludio da gran xira 2025 de Lucía Pérez, sin dúbida, non crees?
A ver se aguantas, o primeiro. Aguanto, Tes que aguanto. superalo, porque... Terei que tomar unha boa de copiña de Eso é viño verdad, eso para é quentar ben a gorxa e logo que me leve o vento. Faz moitos exercicios antes de sair, así, rollo... Bueno, sí. hai que facer, Sí. non igual tiña que facelos aínda máis, pero sí que intento facer un previo porque claro, ao final unha hora e media de exixencia mental, exixencia tamén vocal, hai que preparala. Daste algún capricho de artista? Non, no, para nada. Debería igual, debería. Eso dignifica, verdad? esa diva. Esa diva. Pasa por, mira, eu igual quero... teño que poñer bueno, igual pode unha copiña de viño de Ribeira Sacra ou unha copiña de Albariño. Bueno, apuntar. Cuidadiño, cuidado con Lucía. Mira sempre que... apoiando produtos da terra. Entonces, que máis queren? Estamos sempre facendo unha simbiosis. Entonces, bueno. Van saindo cousas, Veña. Van saindo cousas. Oye, Lucía, que graciñas por vir, aproveitar esta entrevista para amosarlle a todos os nosos ointes, seguidores tamén nas nosas redes sociais, canle de YouTube e demais, que bueno, que dentro de pouco haberá unha colaboración entre Heredeiros da Cruz e Lucía Pérez, que tamén empezará xente que contrate, pois haberá unha cláusula de para... non toco se non hai este outro, e bueno, que tanto, que é unha canción que nos gusta moito, que agora que de momento concertos e demais. Que resoi, bueno, de feito, xa temos preparado o próximo single. Mira como van os tempos da música. Sí, xa está aí. Xa temos listo, pero bueno. Nesta onda, logo tamén vai haber unha colaboración moi especial tamén con un artista galego, pero non podemos ir adiantando moito, pero vai vir moitas sorpresas. Bueno, pues... Seguimos bichos que seguimos super activos. Sí, que eso é o bonito. Eso é o bonito e o que me gusta. Graciña, Lucía, un gusto verte. A vos, gracias a ti, Álvaro, nada, que resoe e que cantedes e bailedes tanto, que é o que fai falta. Así soa, Lucía Pérez, tanto. Chao, chao.